Cocido de garbanzo con paticas de puerco, tocino, chorizo. Cocidito madrileño, repicante. Nada hay más rico que o caldo, Cocido de garbanzo con paticas de puerco. Cocidito madrileño. Chegou o día, chegou a romaría. Señoras, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Si, unha Voltas co Prato moi especial, porque sabedes que estábamos sorteando un cocido. Pois, hoxe, en @Voltas co Prato, damos o gañador ou gañadora do cocido. Sei que o estades agardando, pero vai ser dentro duns minutiños, Así que moitísima atención porque imos chamar aos nosos supercociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. É unha gacela, Que fixex? Foi durísimo isto, Dame un castañazo, No, foi sin querer. Non, castañazo isto. Bueno, agardo que esteades ben. Sí. Mellor que a min, polo que vexo. Begoña pasou uns días por aí visitando o mundo, Sí. traballando. Tú me queres explicar a Madrid que tiñamos o mellor cociño do mundo e os mellores produtos. É que che dixen, tes razón. Come, calcara maquita. Así. Bueno, imos cociñar a ver que nos trae Manuel del Araño en Santiago de Compostela. Ola, son Manuel, son del Araño, Santiago de Compostela, e viño aquí a Voltas co Prato. Por supuesto que me encanta o cocido moito, fago a veces. Me gusta moito a cachucha, a orella e un bolacón. Si sobra carne, a muller fai croquetas. E o caldo normalmente non chega a sobrar. Fago filloas e gustame facelas e comelas tamén. E aos meus netos, sobre todo. Os cociñeiros estos, a ver con que me sorprenden cas sobras do cocido e a ver se melloran o que eu fago ou o que facemos na casa. Mándolle un saludo á miña muller e aos meus netos que están agora na casa, que seguro que me van a ver. Un bico para todos. Cocidito madrileño, repicando en la Manuel Escobar, Neste caso, falábamos de Madrid, pero non. Pois imos facer cocido galego. E atención, señoras e señores, porque todo este material Non imos que vedes facer aquí... Bueno, vamos a O cocido utilizar xa está. partes do cocido. Cocido xa está feito. Podesme deixar acabar a explicación? Hai que matizar, porque despois a xente crea unhas expectativas. A ver, estades vendo que hai aquí, non? Pois case todo isto, aquí está por duplicado porque temos dous cociñeiros, é o que vos vai chegar á casa. Así que atención,
Señoras, señores, entrade no Instagram do Voltas co Prato porque dende xa temos aí o gañador ou gañadora do cocido do noso programa. Un aplauso para esa persoa. Muy bien. Muy ben explicado, É que cando regalamos cousas póñome nervioso. E non te trocaches nada, ninguna letra. Ninguna letra. Isto tan de premio. Pero escoita, importante para a xente que está na casa. Que hai por aquí que lles pode gustar? Home, mira, isto. Tociño enterferrado. Chourizo. Ecolóxico, todo ecolóxico. Todo ecolóxico dos nosos amigos do Crega, Garabanzo ecolóxico. Hasta me caiu a chapa de emoción. Chapas ecolóxicas. Chapas ecolóxicas. Fabas. A costela vai fresca, Vale. A costela vai fresca. Hai que salgar. Hai que salgar. Nós temos o departamento de salgados leva a O Begoña. departamento de salgados é moi fácil porque collemos sal gorda para salar, vamos á carnicería e dicimos, dame un pouco de sal gorda. Colles a costela. Mira, tes unha bodega Aí está. fresca de maravilla, 3 días. E se non unha Tapámola nevera. ben con sal, e se non unha nevera. O sea, que é facilísimo, non salgar. facilísimo, Claro. sí. Moi ben, entón o convidado de hoxe pedíanos que quería algo especial para un día de frío, de chuvia, de vento. Como a hoxe, que vas facer, Xulio Mato? Bueno, vamos a aproveitar as sobras do cocido. Sí, vale, as sobras, moi ben. Entón, temos unhas sobras de cocido ecolóxico espectacular. Entón eu vou facer unha lasaña ecolóxica de cocido ecolóxico. Que me dis, ó? Sí. Hai algo máis ecolóxico que unha lasaña ecolóxica de cocido ecolóxico? Pois unha sobremesa ecolóxica con produtos é super rica. Bueno, vai ser unha lasaña de cocido que vai facer Xulio Mato, é moi interesante. Home, é moi rica, Moi interesante. Eso ten que ser como igual que as croquetes de cocido, que están riquísimas, pois a lasaña ten que estar riquísima. O mismo pero con pasta. É que non hai máis, pero con pasta, exactamente. Bueno, temos lasaña ecolóxica e Begoña. Vou facer unhas filloas. Esta vez sí. Vanse Sabemos probar. vai ser filloas, non tacos. Así que naide me pode castigar. Entón, unhas filloas de cocido e vámonos a reencher ca propia carne e probamos facer, en vez de usar un queixo ou usar unha bechamel, vamos facer unha cremiña de pataca e vamos a gratinar con esa cremiña de pataca. Moi ben, pois, señoras e señores, vamos cociñar cos restos do cocido, con máis cocido, enterrámosvos en cocido, sumerxímosvos en cocido no Voltas co Prato, marchamos con... Begoña Vázquez. No, con él. No, contigo. Con Begoña Vázquez. Veña, quedamos con Begoña Vázquez, veña. Begoña, contanos como vas facer ti esas maravillosas filloas e como é o amoado dunhas filloas de cocido. Mira, pois eche ben fácil. Vale. Vale. Pero xa aquí, isto xa o comemos así, Isto xa está, así, para cantámoslo listo. Xa ten aquí o cocido. É nin enteiro. quente. Buah. Mira, nos agora ben entroido e sobrenos cocido. Claro. É que agora vos vetedes Entón- moito... Bueno, en Galicia en xeral agora hai moito cocido, pero Sí. na túa zona... Na miña zona a tope. Na miña zona. Bueno, sí, Xulio, na túa tamén. Sempre está o celos. É que é verdade, é que é increíble. En Non miña te zona fijas pasa con moito él. cocido. É verdade. Claro que se fai moito cocido no Deza, como non se vai facer? En outras Home, dezas. faise En máis outras dezas tamén. Faise máis cocido na zona del que na miña. Sí, pero Sí. Cañota é un documentado. Sí. Faise máis cocido porque se fai todo o ano tamén. Bueno, pois nada. Va, divulgador. Cando deixen de insultarme podemos seguir co programa aquí. Va, divulgador. tranquilamente. Bego, entón, 3 ovos, Tres canto de ovos, fariña. mira, vou facer 3 ovos, vale, 150 de fariña. Xa, sabes Vale. que hai un problema, Bego. Que? Que é que... Din as proporcións para un litro. Xa, Bueno. diche las proporcións por duplicado. Bueno, pois 300 de fariña, 1 litro de caldo e 6 ovos. Vale. Vale. Si facemos pa 1 litro de moado, Claro, se non para medio. Pa medio, pois, regla de 3 a metade. Xa está. Non hai fallo aí, non hai fallo. Entón, Begoña Vázquez. Mira, puxen os ovos ca fariña. Ajá. Vale. E agora vamos engadindo o caldo. Caldo do cocido. Claro, caldo do cocido. Pero isto hai que puntualizalo. Entón vamos facendo xa un amoado. Eu foi unha das primeiras receitas que aprendín nunha cociña profesional. Porque eu iba da miña casa e dixo o meu jefe de cociña, para non saber facer unhas filloas. E xin digo, como non vou saber facer unhas filloas? Non as sabía facer, igual que as quería el, claro. E meteu así os dedos e dixome, así se fan unhas filloas. Pola espesura. Pola textura, sí. Pola textura. Pola textura, sí. Pero, Entonces eso, depende como che vai gustando, se gustan máis floxiñas ou máis espesas. E a ti como pois che vaille gustan? botando. A mí gustame finiñas, Sí? Sí. E non te Sí, gusta que finiñas. trisquen, que hai moitas veces que Claro, os cativos home. gustanlle, Claro, sabes? sí, que home. trisquen así un pouquiño as filloas, Un eso pouquiño, está riquísimas. Botarlle sal. Un chisquiño de sal, claro. É unhas filloas que vamos a traballar en salgado. Hola, que ricas. Moi Claro, é que sinxelas. as filloas, o bo que teñen é que ti despois podes botarlle tardo cocido, eu que sei. Eso Soá. O que queiras. Botarlle soá. Creo Queres chourizo? Chourizo. O que Queres botar queiras. uns grelos e despois un pouco de costela? Tamén. Touciño, pamba, pa dentro. Buah, que Isto maravilla. admite todo.
E isto que vamos facelo é pois enrollalo como se foran así uns canelóns. Vámonos salsear cas pataquiñas cocidas con un pouquiño de... facendo tipo unha parmentier, vale? Con un pouquiño de nata e un pouquiño de leite. Listo, ao forno. E ti cando chegas a Madrid a Fitur ou a Madrid Fusión Sí. e lle explicas á xente estas cousas, que derrétense ali, non? Sí, bueno, se me ves explicarlo en castellano... Bueno, a xente da casa que nos chame, 67... Iba a decir o meu teléfono. 664483419. Chamade ao Voltas co Prato, que ese é o teléfono do programa, non o meu, así que chamade ao Voltas co Prato, porque ademais de repartir sorteos, de ter todo o que temos aquí no Voltas co Prato, tamén damos cartiños. Así que chamade, porque temos 50 euros dunha vez e 50 outro. Na televisión do cocido ecolóxico. Moi ben, moi ben, moi ben. Vou-te deixar o que queres fazer. Bueno, fai o primeiro. No, marcha. Marcha porque vou deixala repousar un pouquiño e vou ir cortando a carne. Moi bien, Begoña, que ben explicou todo, Sí, moi ben, moi ben. En galego, En galego, moi ben. Soy bastante ben, non? Hombre. Bueno, Xulio Mato, Xulio Mato vai facer unha lasaña. lasaña de cocido. Claro. Como se fai unha lasaña de cocido? Pois cambiando a boloñesa Vale. pola carne do cocido. Moi ben. Mira, aquí teño xa o refrito pa esa boloñesa que diste, vale? Vale. Allo e cebola, que se vaya fritindo. Unha cociñesa, podemos chamar. Cociñesa, sí. Madre mía. Sí, animadio, sí. Bueno, mira, aquí teño xa morro, non? teño morro, Ah, sí, morro. teño un poquinho de carne tenreira, aquí temos costilla, vamos a quitar os osos, que eso quere decir que está ben cocidiña. É que cando está ben cocido xa sai. Claro, sabe. Todo o que ten. Vamos a axudar. Todo o que non sobre do cocido, isto admite calquera cousa, vale? De feito, teño aí tamén chourizo, pero non sei, move un pouco aí. Poderías lle botar, poderías lle botar hasta a orella, se queres. Home, claro. Sí, Sí. Podería botar polo, podería botar de todo. Vai che emitir todo. Pata de pita tamén. Pata de pita tamén. O que pasa que a pata de pita tens que desguasala. Vai che dar máis chollo que... Damos do traballo. Eso é. Vale. Isto do que se trata isto é como arroz do señorito que teñen os valencianos, que vai todo pelado. Pois isto é o cocido sin oso, sin nada. E sabe moitísimo cocido. Eu creo que entendín que a muller de Manuel, do invitado, fai croquetas. Croquetas. Sí. Claro, pois é o mesmo sistema. Non vai facer unhas croquetas con oso. Eu podería botar pata de pita, pero é máis complicado. Move, sigue movendo. Bueno, por mentras movo, vamos chamar ao convidado de hoxe, vale? Que pase, por favor, Manuel del Araño en Santiago de Compostela. Un aplauso para él. Hola, Manuel. ¿Qué pasa ahí? Hola, Manuel. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, encantado. Arrímate aquí adelante, por favor, arrímate con nós. Move cañotas. Ai, que pesado, Non me deixes nin a miña paga. Hola, Manuel. ¿Qué tal? Pero podemos saludar a Manuel e seguir facendo cousas. Manuel, queres darlle ti? Pa aquí vai a carne. Bueno, si queres. Dalle. Mira que Dalle, Manuel, dalle. E a comer tamén. Dalle, que vai dando. Aí está Manuel del Araño, que xa puxemos a traballar, nada máis chegar. Xa se estaba queimando a cebola, É certo. Como bota valor fora, cañotas, Home, que non me vou poñer eu aquí tamén a traballar, a facerte todo. Home, claro, non vai a ser. Mira unha cousiña, entendo que che gusta moito o cocido, non? Sí, bastante, a verdade, Vale, claro. sei que a túa muller fai croquetas, non? Sí. De cocido, sanlle ben? Sí, encima do mundo, Manuel. Aí. Vale. Non é a do Simpa, pero sí. Vale. Hai que facer por a ver se me invita un día. Escoita, outra cousiña. A ti, o da lasaña de cocido, algunha vez... No. Non probaches? No, a verdade que no. ¿Te gusta echar lasaña, Manuel? Me gusta echar lasaña? Regular. Bueno, Pero pues bueno, esta vai che gustar. por eso non... Porque o cocido gustache, verdad? Sí. Por logo xa está. Ten un morro máis torcido que o que botaxe aí a Xulio. Este non estaba torcido, estaba moi teso. Está tesísimo. Eu son dos que me gusta probar unha cousa, para dicir está boa ou está mala, a miña Ao forma teu de... gusto. Exactamente. Ao teu gusto. Teño que probar. Moi ben. Xulio, contalle un pouco o que vai levar, porque sei que aí leva moitos tipos de carne. Bueno, ti sabes que a boloñesa normalmente é unha carne picada que vai e tal, entón aquí o que temos é un refritiño de allo e cebola, e botelle morro, botelle chourizo, botelle tenreira, que máis botelle? Botelle un poquinho de costilla tamén, vale? Entón todo eso picadiño, sin nada de oso nin nada, estamos integrando aquí ca cebola. E agora vamos a botar un pouquiño de tomate. De tomate, como se fose unha boloñesa. Como se fora unha boloñesa. Claro. E os grelos? Os grelos tiños aí cocidos porque unha das capas da miña lasaña van ser os grelos. Entón, en vez de capa de pasta... Eso é. Vai levar unha capa de grelo. As grelo. capas van ser grelos, para topar en todas as porcións, topar grelo. Moi ben, veixo que estás tamén por el queixo.
Queixo porque vai, a lasaña hai que gratiñala. Claro. Vale botar queixo. Para que queremos mozzarella vendo un queixo Arzúa? Eso seguro que o explica Begoña en Madrid tamén. O aspecto é bo, Sí. Manuel, o aspecto... Mira, vamos a botar un poquinho máis de tomate que nos pide. A ti que? Si eu vexo moitas veces, gústame como cociña en general. Pois se che gusta como cociña Xulio, a ver que che parece o que fai Begoña. No, era tamén. Bótate aí. Porque Begoña Vázquez... Boa, benvido. Aquí estamos. Begoña Vázquez vai facer fillor de cocido. Vamos facer fillor de cocido. Sí. Sei que che gustan as fillor, non? Sí, a máis fácil. Estas... E se non lle gustan... Estaría pasando mal, porque dixeches con tanta ansia... Home, sei que che gustan. No. Home, por favor. É que unha filloa que non lle gusta. Que galego non lle gusta unha filloa. Se non che gustan as de sangre, gustan chas de leite. Se non che gustan as de leite, gustan chas de caldo. Vale. Se non quitamos o carné de calidade. Pero si a mí encanta as filloas. Se che digo que ayer eu antes de ayer os meus netos desayunaron un fillós na miña casa. E cal é o truco para facer unha boa filloa? Ben, porque sempre andamos co mismo neste programa. Non, a filloa a primeira sale mal, a non sei que, non sei que. Por mira, a primeira como saliu, Moi ben. Non está mal. A primeira saliu bastante ben, sí. Eu creo que o truco é unha boa sartén. Ajá. Vale. Engrasar ben a... Engrasala ben. E pois que este quentiña no momento que botas o amoado, non? Con que engraxes? Con aceite? Neste caso, porque me olvideime do touciño. Ves, é que o normal é facer con touciño. Eu boto o touciño normalmente, sí. Eu fago isto A normalmente. ver, o seu sería ter un filloeiro. Claro, a mí. Tamén é ter lume, teño inducción. Que vai facer, o cai. Moi ben. E esas filloas que tes aí, que llevar botar polo medio? Porque ves que tes un monte de cocido aí. Temos un montón de cocido que vamos a mezclar. Un monte. Que vou pedir permiso, a ver se me dan permiso para botar os garbanzos onde as patatas. Donde queires? Donde queires? Podo botar os garbanzos? Donde queires? Vale, pois entón vamos a engadir esa pataquiña, vamos a engadir este garbanzo. Pero aí tes pataca, que tes? Leite? Pataca, un poquinho de leite e un poquinho de nata. Vamos facer unha parmentier. En este caso vamos a facer con un poquinho de patata e un poquinho de garbanzo. Para depois tapar esas filloas e metelas no forno. Ostras. Mira, moi sinxelo. Vou dar a volta esta antes de que se me estropee. Como Begoña é habitual en cambiar as cousas. Sí, pido permiso sen avisar. A salsa que tedes aí debaixo leva a maiores garabanzos, vale? A parmentía leva a maiores garabanzos. Xa sabemos que aí non sai, pero Begoña é así, unha alma libre. Vamos a botarlle así, vamos a poñer así e facemos un rollito. Begoña, que sabes que pasa? Non o vimos. Bueno, pues ahora espera, sí, está saliendo un poquinho. Ahí, ¿estamos? Sí, dalle. Cerramos así primeiro de lado, e así, apretamos un poquinho para atrás, e agora enrollámola. Vaya paquetazo. Aí, e agora vamos poñerlo así. Vaya paquetazo. Moi sinxelo. Manuel. Aquelas están mellor. Manuel. Dime. Tesme que dicir cal das dúas levarías ti para Laraño, para Santiago de Compostela, sei que é difícil escoller. No, eu non vou facer como en general fai todos, eu teño dúda tal. De momento voume con nada. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Manuel, moi ben. De momento. Talo claro. De momento. De momento talo claro. Que dixo? Que iba con ela? Que iba con ela. De momento sí. Que de momento iba con ela. Ai, ches, Julio, perdona, da outra vez hecho de tío. Estás perdonado. Moi ben, pois vouche pedir que vayas aos tres sufridores, despois chamamos, vale? Un aplauso para Manuel de Laranjo, que está con nós, con a volta escobrata de Televisión de Galicia. Bueno, confesades en medo. Sodes de cachucha ou soá, grelo ou repolo, ou toleades polos garabanzos. A nós é que todo nos presta. Este conxunto de carnes, verduras e legumes cocidas non deixa indiferente a ninguén. E ollo, porque a receita non é a mesma en todas as casas. Hai cocidos que se acompañan con fillós, outros que levan androlla, ou mesmos que sorprenden cos bolos do pote ou un chourizo de cabaza. Son pequenas grandes diferenzas que justifican que ao menos unha vez na vida probemos un de cada. Sí, non deixedes que volo conten e facede que estes meses de inverno vayan de prato en prato e así ata chegar, bueno, pois ao derradeiro caldo. Pero cando remata o cocido fest? Que facemos co pouco que queda? Pois sacarlle proveito que ademais aínda é fin de mes. Xulia e Begoña están hoxe a tope co seu xogo e temos lasaña e filló de cocido. Facede as vosas apostas porque hoxe escoller vai ser case imposible, Non sabedes como ula aquí. Que recén. Imos con Xulio Mato. Veña. Jo. Da gusto ver como falas, cañotas. Sí. Mais ben escoitar, non? É unha pasada. Non, eu vexo. Bueno, entón... Mira, pois estou xa ca bechamel. Mira, unha bechamel con 70 gramos de manteiga e de fariña por litro, vale? Para que non nos quede tampouco moi mazacote e que nos sirva para botar por riba, non? Vale.
Botámoslle medio litro de agua de cocido e o resto completamos con leite, vale? Estáse vendo aí abaixo porque, a diferencia de Begoña, Xulio dixo ben as cousas. Claro, porque eu fixen os deberes. Correcto, A correcto. diferencia de Así me gusta. Que dixo? No, nada de Begoña, nada de Begoña. Nada, Ti sigo, Begoña, non. sigo co teu. É que Begoña, claro. Cañotadas, No, no, cañotadas. é que dixo co batedor na mão mirando para nós, sabe? Igual mira, é por Porque nós. sei que seguramente fuches tú quen te metiches comigo. Sí, Más probable. eso é sempre. No. Mira. Entón, vas facer un pelín máis líquido esa bixamel, non? No, vamos a facer, claro, que nos quede, xa vas a ver ahora a textura que nos ten que quedar, Ajá. ahora tan pronto ferva, vamos a ver a textura que nos queda, Ajá. vale? Que xa está a puntiño. Sí, xa está un pelín máis líquida que antes, eh? Sí. Mira, e agora vamos, eu teño aquí unha masa, que é unha masa fresca, que compramos no supermercado, vale? Porque Vamos desa comprar no maneira super. simplemente temos que utilizar o forno para gratiñar. O forno que non vamos gratiñar porque non prendín, non me acordou. Son cousas do directo. E pensabas que ibas facendo todo ben, eh? Sí, pensaba que iba super ben, estaba todo relajado. Estabas tranquilo. Entón, mira, vamos a empezar a montar. Pero- Que me está metendo prisa a directora, porque temos moita leria. A ver, a directora é bastante de meter prisas. Sí. Sí, para que o vamos negar? Entón, mira, bueno, o que te decía, temos estas láminas, Ajá. isto xa espesou, ves? Xa quere empezar a ferver, ves? Xa empezou a ferver. Entón, agora, vimos para aquí, empezamos a montar. Mira, vamos a empezar ca bechamel para que non se nos pegue a pasta ao Abaixo. fondo, vale? Claro. Un par de culleradas, Ole. estiramos, Hola. e centramos encima da tabla. Buah, Mira, isto é unha pasada, eh? e agora empezamos con unha capa de Lasaña en tempo real isto, eh? tipo real, sí, Isto sí, sí. está real time. Lasaña, real time. Aí estamos. Tempo No de voltas co verdade. prato. Tempo de verdade. Non hai trampa, aquí non hai maxia. No, hoxe non hai nin hai maxia. nada, eh? Mira. Está Xulio Mato montando unha lasaña de cocido con restos de cocido do Craega. Botamos Cocido ecológico que unha podedes capiña levar vos para casa. de carne, estiramos Hola. ben. Mire, Begoña, veo hasta aquí Begoña porque Sí. Begoña tamén sabe recoñecer cando hai un crack da cociña como Xulio Mato diante dela. É verdad. Non se pase. que Eu admiro moito a Que non se Xulio. pase, Admiro. cañete. Sí, sí. A distancia, Begoña. pero... No, bueno, a ver. Eu, para min, Mira, eu é creo un que... dos millores que conozco. Escoita, Xulio Bueno, Porque Mato... Begoña. é moi adaptable. Moi adaptable. Sí, moi adaptable. Pero iso é sí. bo, man. Vale, para todo. Sí, Sí, vale, para todo, dá Vamos, gusto, para montar pero- unha lasaña para aguantar a cañotas, ¿verdad? Correcto, mira tú. Mira, Eres como botamos unha outra navalla de suiza. bechamel. Que pasada. Mira. E agora Vai un esta pouco bechamel... susto de tempo, estaba pasando mal. Xa o vexo. No, estou non pasando ben. O que pasa é que non vai, o que non vou dar é gratinado, eso sí, eso estou fastidiado. Vanimos coa pregunta de concurso xa que está aquí Begoña con nós. Veña, que receita fai Begoña Vázquez cos restos do seu cocido do Craega? Filloas de cocido. Non é difícil, eh? Filloas de cocido. Fi, Yo as, de co, fi do. ecolóxico. Chamade ao 664-483419, 50 euriños en xogo e agora capa de grelo. Capa de grelo, Capa de por grelo. riba de bechamel. Ui, cuidado que isto ferve, Xulio. Apágame aí, por favor. Ei. E agora tapamos xa está, de novo con máis pasta. Capa de grelo, capa de pasta e nos marchamos con Begoña arrastra. Eu estou no forno xa. Tira pa. Quero ser Telefono unha prendido. filloa. Ah, pues igual queres? gratino, Valle deixar no forno, sí. Por cerra. Vamos allá. No, eu tamén Son necesito. boa xente, Sí. Eu tamén necesito, pero non pasa nada que collen os dous. Hola. Arre, Entón, carai. valle deixar Begoña ao forno a Xulio para que gratín, non? Sí. Para que gratín ali o seu queixo. Sí, non vai gratinar ningún dos dous, pero metemos os dous. Metemos os dous xuntos, xa está. Mira. Ben, entón, A cremiña que fixen, A parmentier. cos garbanzos, co poquinho de patatas Sí. e que tiña un poquinho de leite e un poquinho de nata. Ole. Pementa e sal. E agora temos xa isto quentiño, Ostras. engadimos aquí e ao ostras, forno. que salsaza, Aí vai. Salsa de pataca, Da garabanzo. pataca, claro. A pataca que nos sobrou e o garbanzo que nos sobrou, un pouquiño de leite, se non queremos nata, non lle temos Non que lle botar, botamos? con un pouquiño de leite xa está, ou podemos facer incluso unha cremiña de pataca con un pouquiño de auga do cocido. Tempo e temperatura. Pois agora máis 10 minutos. A tope, a Bla, bla, tope. bla, bla, bla. 10 minutos 180. Veña, un golpe de calor. Un airiño. Espera, que lle vou meter aquí a Xulio xa, Un airiño. para que lle gratine. Ei. Bueno, que boa xente son, Que bons compañeros son. Non Mira, teño xa nada máis que rematei, facer, cañotas non? de montar. Eu non, Xa estás. eu nada. Xa estás, pois... Xa rematei de montar e agora voulle mandar un poquinho Ole, de queixo garzúa. atención, que agora leva queixo isto, Un poquinho de queixo. Seguimos en tempo real. E a gratinar, gracias a que Begoña sí que prendeu o seu forno. Estás ben?
Sí, ahora sí. Ahora Mira. sí. Bótalle un pouco, Ahora bótalle un pouco respiro. máis. No, que non me dá tempo. Pero non ten moito. Vamos a gratinar. Tira. A ver, ti canto tempo vas meter? Eu ata que gratine. O que che aguante, non? Ata que gratine. Ao final. O que che aguante. Ti enróllate todo o que No, queiras. ti ven pa aquí. Vamos a ver. Venga, vente. A ver. Vamos a repartir cartiños. A ver, sabes onde imos? A onde? Arzúa. Que tal, Inés? Inés, que tal? Boa tarde. Hola, moi boas tardes, Fran. Que tal? Como estás? Pois ben, aquí sentada no sofá mirando a voltas co prato. No, é que entendo que en Arzúa agora mesmo o tempo non debe estar moi apetecible. Sodes de sofá en Arzúa, eh? Sí. No. Sí, hai que agora salir da casa con este tempo. Home, normal tamén. Agora estás de maravilla na casa. Bueno, ela non é de sofá, é que ela sabe moito... O sea, home, sí, Más que ti. Ah, coñécela. Claro, pero si eu coñezo todo o mundo en Arzúa. É verdade. Así pola voz. Por favor, sí. Dígoche, vamos. Que sí, Xulio. Sí. Home, claro. Vale. Veña, vamos coa pregunta de concurso. Que receita fai Begoña Vázquez cos seus restos de cocido? Pois unhas deliciosas fillós de cocido. Ben, aí está. 50 euriños que van para Arzúa. Nada, non te estás moito que mover. Vas hasta a casa de miña nai, deixexos ali e quedan pa min, vale? Moi ben, perfecto. Veña. Non hai problema. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Veña. Chao. Un pico para ti tamén. Chao, Venga, Calegueño, gracias por chamar. Vale, fillo. Vaya, Estate madre calado. mía. Marcho co público de Voltas co Prato, que aquí temos xente de Santiago, veña. Vamos. Aí, aplaude, moi ben, Xulia, aplaude. Ai. Casi tropezo aí, eh? Pasoume a vida por diante, eh? Uf, me veino mal, eh? Non pasa nada. Bueno, contame, querido. Hombre, non sei, eu sigo de momento ca mesma opinión. Agora, ao mellor a probar cambio, pero de momento... O sea, ti de momento, claro, desde que entraches pola porta, Sí. date calado, Xulio, deixme falar con Manolo. Date calado, xa falarás ti. Ti, desde que entraches pola porta, dixo che Begoña, catro cousas, e dixes ti, ui, isto... No, eu polo ollo. Fichaches. Polo ollo. Fichaches e dixes isto... Porque, mira, eu non son moito de lasaña, para que vou dicir o contrario. Non, xa o dixetes ao entrar. Entonces, volvo a repetir. E máis, mira, agora fai pouco comi unha, non é por nada, que a fixe a miña filla, estaba moi boa, pero, bueno, agora, ao mellor probo e teño que cambiar a opinión. Manuel, teño que ir para o forno, ves comigo. Para dentro do forno. Vai para dentro, sí, vai para dentro, a ver se te gratines ti tamén. Un aplauso para Manuel, veña. Vamos alá. Teño moito... Ponte aí pegado a Xulio Mato. Amigo, estás que perdonar, A ver, vamos facer un tachán doble, eh? Atención, abrid o forno, 1, 2, 3. Tachán. Foi medio doble, eh? Sí. A ver o que sai de aí, a ver o que sai de aí. Espera. A ver o que facemos, que é distinto, ves? Bueno, fundeu polo Pero menos. ponte aí xa. Aquí. Claro, ponte aí xa. Tachán. Ole, como ule. Estamos aquí, vou poñer cousas. Arrímate para diante, mima. Trae un pouco perejil. Son parecidas, En peores plazas que nos pode dar. Sí, son parecidas. Teñen un aspecto os dous moi bo. Xulio, pasa, por favor. Pasa. Vamos alá. Teñen as dúas moi bo aspecto e veremos como queda precisa. isto. Van a emplatar xuntos, vete por aquí, anda. Pa aquí? Si non se che ve, Me cago en Dios, a mí véseme... Xa, pero bueno, se se pon eles diante... Pero eu sobrepaso por Xa estamos estorbando, ves? Si Imos facer, mientras tanto, a pregunta de concurso. Atención á xente que está na casa. Con que verdura fai Xulio capas de lasaña? Con grelo. Quedaxe un pouco así... Claro, porque que pregunta é esa, é cocido, que Mira, verdura? pero con que faz... Con que verdura faz as capas? Con grelo. Moi ben. 664-4834-119. Chamado a Voltas co Prado, temos 50 euriños, temos cocidos, temos libros, temos receitas, temos amigos, amizade, cociñeiros, cociñeiras, lasaña e fillós. Temos de todo no Voltas co Prato. Así que chamade, vale? Que podedes levar 50 euriños como levou Inés de Arzúa. Así que moi atentos e atentas. Vamos a dar un fortísimo aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato, que mirade que 2 pratos fixeron vos con restos de cocido. E agora sí, Manuel del Araño, por favor, vai para a zona de probar. Arranca para ali, porque chegou o teu momento. Mira, momento de oro. O momento da verdade, eh? Espectacular. Mira. Como vou poñer así só? Esto en serio, tens que ter ti tanta sorte de que veñes aquí a isto para comer. Bueno, hombre, porque sabíades vos que viña eu. Claro, exactamente. Veña, vai probando cando queiras. Temos un minutillo, así que vai probando, recordamos a pregunta con que... Xa no. Imos a Fene. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola. A ver, Antonio, tío, cocido, que tal se che dá? Ben. Ben. Dixo ben ou ben?
No, dixo ben. Ben. Non. Ben. Sí, ben. Bueno, imos coa pregunta de concurso por 50 euriños. Con que verdura fai Xulio capas de lasaña? Gemelos. Moi ben, Rugeles, aí está. Moi ben. Pois 50 euriños que van para Antonio de Fene, mandamosche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Gracias. Veña, un bico. Chao. Hasta loguiño, chao. Chao. Tiña a tele alta por detrás que escuitábame a mí mesmo por detrás. E o último minutiño deste A Voltas co Prato para Manuel del Araño de Santiago, que quere ser o encargado de decidir esta victoria. Probaxe xa os dous. Ai, mi má. Ui, vaya pratazos fixeron hoxe, Uf. Imos alá. Manuel, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Xulio! Caramba. Xulio! Quedou bastante sorprendido. Quedou sorprendidísimo, Señoras, señores, marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis recetas espectaculares como esta. No A Voltas co Prato na televisión de Galega. Chao!